Boas estresadas, somos Alberto e Antía e voltamos, unha vez máis, ca sección Non se estresen. Nesta ocasión, imos facer unha compresa de cartón. Nunca se sabe cando imos precisarla. Para poder facer a nosa compresa, necesitaremos un trozo de cartón, como é obvio. Para poder marcarla, necesitaremos pois un lápiz, un boli ou que vos deixa máis cómodo. Eu escollín un lápiz e unha goma, pois, por si me equivoco. E para poder recortala, unhas tesoiras. Pois ben, mentres debuxamos, falaremos da pobreza menstrual. Habitualmente, dise que é a dificultade para comprar produtos de higiene menstrual por problemas de cartos. É dicir, no money, non hai compresas nin tampóns. Hoxe en día podemos incluir a falta de educación e información real sobre o ciclo menstrual e a falta de infraestructuras para poder cambiarse e asearse durante a menstruación, como pode ser a auga ou os baños. A que parece que iso só pasa en países en vías de desenvolvemento? Certo é que pasa, pero aquí tamén ocorre. Águeda Gómez, a directora da Unidade de Igualdade da Universidade de Vigo, fixo público un estudo no que se estimaron que gastaremos entre 6.000 e 10.000 euros en compresas ao longo da nosa etapa fértil, é dicir, durante todas as menstruacións. Por iso, de maneira pioneira en Galicia, comezaron a repartir o ano pasado compresas e tampóns de maneira gratuita nos seus campus, é dicir, no campus de Pontevedra, no de Vigo e no de Ourense. Ana Enrique, directora de Period.Spain, explica que 2 de cada 10 persoas que menstruan en España viven en situación de pobreza menstrual. E que credes que empregan se non teñen produtos de higiene menstrual? Pois, algo que tedes aquí enriba da mesa. Cartóns, papel higiénico, ou revistas, ou periódicos. Cales credes que serán as consecuencias de vivir así? Pois mirad, en primeiro lugar, vamos a explicar as consecuencias físicas, que son ter infeccións urinarias, ou incluso de útero e de trompas, pero tamén dores ou manter relacións sexuais. Pero non nos quedemos só no físico, porque tamén ten consecuencias psicolóxicas. Falamos de sentirse humilladas, de vivir con estrés, ansiedade, depresións e alteracións no ciclo menstrual. E mirad, mira que bonita quedou. Vamos a facela tamén de papel, que tampouco ven mal. Un exemplo da consecuencia da pobreza menstrual é o absentismo escolar. Por exemplo, en Uganda e Indonesia, case a metade de adolescentes non asisten á escola cando teñen a menstruación. E isto é porque moitas ocasións non teñen produtos de higiene menstrual ou ni siquiera teñen un baño que non sexa mixto ou un baño privado. No libro É solo sangre, dan os seguintes datos. En Ghana, Etiopía e Sierra Leona, un 20% das adolescentes quedan a casa. En Nepal e Sudáfrica, un 40%. En Senegal, o 50%, como en Uganda e Indonesia. Así que a pobreza menstrual é sinónimo de desigualdade en todos os países do mundo. Os prezos dos produtos que son de primeira necesidade para máis do 50% da poboación, algunha vez na súa vida, é un dos factores que nos leva á pobreza menstrual. Por aí lin que en Vietnam un paquete de compresas valía o mismo cunha barra de pan. Pero vaya, non vos digo nada novo, mirade nos vosos supermercados de confianza. Bueno, aquí estamos no noso super de confianza. Deu 69. Sí. Tamén hai as copas. Copas de marca tanta, pero bueno. En fin, os tampóns orgánicos. E despois estaría... As baratas. As baratiñas de todo. E xa estaría. Sí. Estamos aquí de volta do noso super de confianza. E xa vimos que prezos tiñen os produtos.
Pois temos que dicirvos que Escocia e Nova Zelandia son dos poucos países que trataron este tema. No primeiro, de forma unánime, aprobaron unha lei na que se ofrecen compresas e tampóns de maneira gratuita en centros educativos, farmacias e en centros comunitarios, converténdose no primeiro país da historia en facelo. A impulsora desta lei foi a parlamentaria Mónica Lenas. En Nova Zelandia, tras unha investigación promovida pola primeira ministra Jacinda Ardern, decidiuse aprobar repartir compresas e tampóns para que ningunha rapaza deixase de ir ao cole, porque descubreuse que unha de cada 12 estudantes faltaba á escola cando tiña menstruación. Así que... Por outro lado, existe o que se chama a taxa tampón, que foi en Kenia no 2004 o primeiro país que conseguiu eliminala, seguido de países como Australia, India e Reino Unido, entre outros. Bueno, vou empezar a cortar a nosa compresa de papel. A taxa tampón non é ni máis ni menos que un termo que se emprega para falar dos impostos cos que se gravan todos os produtos de higiene menstrual que parecen ser considerados produtos de luxo, vamos, como se fose caviar. Pero vámonos centrar en que pasa en España. Pois en España, hoxendía, os produtos de higiene menstrual teñen un 10% de IVA. Quere decir que ter a menstruación é como decidir ir un día a cenar ou ir a ver a última película de Marvel, ni máis ni menos. E o que hoxendía se debate no noso país é a baixada do IVA ao 4%. Non se baralla nin que sexan gratuitas, nin eliminar a taxa tampón. Temos que decir que en comparación con España, Dinamarca, Croacia e Hungría teñen o IVA dos máis altos de Europa. Aplícanlle un 25% aos produtos de higiene menstrual. E preguntaredes, que podemos facer nós polas persoas que sufren pobreza menstrual? Pois, tedelo nas vosas mans. Cando haya recollidas de alimentos, podedes aportar produtos de higiene menstrual para que tamén poidan repartilos. E ata aquí, o noso do it yourself de como facer unha compresa de papel e de cartón para que nunca teñades que usala. Esperamos que vos gustase o vídeo e vémonos para a seguinte. Chao!